As 32ª Xornadas Penitenciarias Lucenses Concepción Arenal inauguráronse ca entrega de 6 novas medallas a profesionais e voluntarios que colaboran co colectivo. Entre eles, a presidenta da Fundación RBT, Carmen Avendaño, que tamén ofreceu unha conferencia sobre sociedade, drogas e prisión. Este precisamente é o tema que se aborda nesta edición. De feito, segundo se puxo de manifesto no encontro, o 80% dos delitos polos que se entra en prisión están relacionados ca drogadicción. Este martes celebrase a última xornada cunha mesa redonda baixo título Drogas, adicción e delicto, factores de risco, o tratamento penitenciario e a intervención da comunidade. Será a 7:30 no Bello Cárcere.